Boas tardes. Boas tardes. Comenzamos o pleno extraordinario urxente. Entón, o primeiro punto é a ratificación da urxencia da convocatoria. Entón, explico eu esta urxencia moi motivada porque o único punto que hai, a parte da ratificación, é a compra dos terreos do S11 ou S27, é un acordo que temos coa Sareb. Este acordo ten plazo de finalización o próximo mércores, día 6 de maio, e, polo tanto, a non ser que eles nos den máis prazo, pois temos a obriga de facer a operación firme o día 6. Por que non podemos facer antes isto? Nos tiñamos no presuposto, temos no presuposto do Concello aprobado para o ano 2026 3,5 millóns de euros para a compra destes suelos, pero resulta de que a Xunta sacou unha orden donde os concellos que necesitaran lle ofrece créditos con cero xuros de interés e, polo tanto, é un préstamo que nos concedeu a Xunta outro día, firmámoslo coa conselleira a semana pasada, son 3,5 millóns de euros a devolver en 8 anos con este ano de carencia e que non leva a xuros e, polo tanto, quixémonos acoller a eso. E como hai que facer o pago, pois ten que vir a plena, pero pido ya a todos os grupos e a todos os compañeros que votemos a favor a ratificación da urxencia, se os parece ben. Ben, entón, poñemos a votación da ratificación da urxencia. Vamos a ver. Está en curso, está en curso. Teño que... No, que teño que disculpar a Arabela de Fernández. Queda aprobada con 12 votos a favor do BNG e do Partido Popular e coa abstención do PSOE. Moitísimas gracias. Entón, pasamos ao punto. Antes quero dicir que a compañeira Arabela Deza non pode estar hoxe presente, por tanto, disculpala. O punto número 2, que é punto único, diría eu, é proposta da Alcaldía para a adquisición directa das parcelas propiedade da Sociedade de Gestión de Activos Procedentes de la Restauración Bancaria Sareb no solo urbanizable número 11 en Miraflores e na parroquia de Padriñán e no solo urbanizable número 27 no lugar de Altamira na parroquia de Vilalonga. Ten a palabra a señora secretaria. A Comisión Informativa correspondente ditaminou favorablemente a proposta da Alcaldía para a adopción do seguinte acordo. Primeiro, proceder á adquisición directa das parcelas propiedade da Sareb nos solos urbanizables 11-27 do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Sanxenxo, que representan o 100% do total do sector no caso do SU11 e o 98% aproximadamente no total do sector no caso do SU27, nas condicións que se recollen na memoria justificativa e no informe xurídico que figuran no expediente. Segundo, aprobar e dispoñer o gasto correspondente polo prezo de compra que ascende a 3.500.000 euros que figuran na oferta non vinculante asinado a 7 de novembro de 2025. Terceiro, notificar o presente acordo a Sareb emprazándolle a sinatura do correspondente escritura de compraventa na notaría que por quenda corresponda. Cuarto, publicar a presente resolución no Boletín Oficial da Provincia no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello a efectos do seu xeral coñecemento. Quinto, dar de alta no inventario municipal de bens os inmobles adquiridos unha vez formalizada a adquisición. E sexto, remitir a documentación necesaria ao registro de propiedade para oportuna inscripción. E sétimo, autorizar ao alcalde para realizar todas as actuacións derivadas deste acordo. Moitas gracias, señora secretaria. Bueno, ahora ando a falar, porque reitero o mesmo que falei, eu creo que falamos a mañá na comisión, e venho dicir mesmo, non pedir o apoio de todos os grupos para a adquisición dun tema moi importante onde se van a construir no S27 máis de 350 vivendas públicas. Por tanto, vou dar a palabra primeiro a... Quen nos defende? Sí, o señor González. González, sempre me tiña que pillar a gafas. É igual, felicidades polo día da nai, polo de Fernández, digo. Vamos a ver, como diría o gran filósofo Bárcenas, toca pagar, non? Vamos adiante e vamos a votar a favor, por suposto, pero hoxe toca só pagar e meterse no lío. O que nos gustaría que nos quedara claro, tanto a nós como grupo e tanto aos veciños, a que vai a ser dedicado, pois o que nos dé unhas pinceladas sobre todo sobre a vivenda pública no 27, no SU27.
A nosa proposta, desde logo, vai a ser, gustaríanos que fora alquiler, ven 75 anos, ven de por vida, ven de xunta, pero por favor que o leve a xunta, que sea alquiler, vámonos a evitar que acudan buitres a todo isto. É unha maneira de cerrar portas. E sobre o SU21, ainda que estamos a favor de que... Perdón, gracias. Do SU11 estamos a favor de que o Concello sí, colle equipamentos para un futuro e todo eso, pero quédanos a dúda que vamos a facer con esa parte arqueolóxica que hai no SU11 onde pasa o Camiño Real, que posibilidades ten eso un futuro. Nada máis, gracias, pero sobre todo incidir vivenda pública de que tipo, e por favor evitemos especulacións, evitemos compras e poñamos trabas para que os buitres non coman. Gracias. Moitas gracias, señor González. Señor Otero, ou quen defende? Sí, señor Otero. Gracias. Bueno, boas tardes a todos e todas. Unha vez máis, estamos coas urxencias, non? E isto, desde novembro de 25, xa se conocía. Esta mañán acaba de dicilo ahora vostede que polo tema da subvención da Xunta, perdón, subvención non, crédito da Xunta, ratifico, crédito da Xunta que estuveron esperando. Bueno, vostedes sabían o que había, e había 3,5 millóns xa presupuestados nos orzamentos de 2026 para eso. Entonces, os meus compañeiros e eu estamos un pouco a disgusto de que se convoque un pleno ás 12 da mañán para facelo ás 6 da tarde con estas urxencias. Sabemos que por o motivo ese, que o día 6 ou 7 caduca, pero vostedes o sabían. E agora nos traen para esta compra, vale? Nos, indudablemente, que estamos totalmente a favor da vivienda e queremos que haya vivienda pública, vivienda social, todo isto. Pero aquí non nos dice nada, solamente a compra dos terreos. Non nos dice a que vai ser radicado isto, non especifica máis. Entón, claro, nos vemos un pouco coas mans atadas de decir, aprobamos que? Que é o que aprobamos? Unha compra de terreos, pero para que? Entonces, non o temos ben claro. Si vostede non fai aquí, aos meus compañeiros e a min, e aos compañeiros todos que estamos, unha exposición clara de que o que se vai facer aquí, pois, o mellor, tendremos outro tipo de voto, pero, en principio, debido a isto, nos vamos a abster porque, xa digo, non vemos con claridade a que se vai a dedicar estes terreos. Sabemos que é unha compra, indudablemente, ese crédito que agora está moi ben, que non ten xuros ningún, pero, ao final, é un diñeiro que o Concello ten que comprometerse ou ten que devolver. Por lo tanto, nos estamos empeñando tamén un pouco máis. Eso é o que teño por agora. Gracias. Moitas gracias, señor Otero. A ver, deixo a parte que eu considero moi importante por ao final, porque me gustou moito a intervención do señor González, referente que temos unha pequena discrepancia que vou agora aclarar referente á vivenda pública ou ao lugar, que me parece ben, e tamén referente ao SU11, tamén non vou aclarar que é perfecto o que dixo. Pero o que non entendo o Partido Socialista, un partido que sabe que están en España, estáse reclamando un montón de vivenda que fai falta, e resulta que Sanxenxo aposta por facer vivenda pública a través da Xunta da Galicia, e ustedes abstéñense, que non entendo nada de nada. Sinceramente non entendo, non entendo. Eu creo que, non sei se efectivamente, como dice usted, que a pola tarde o pleno é moi urxente, o mellor a capacidade non lle dá para reaccionar nun tema tan importante, porque que me diga usted a min que resulta de que temos desde novembro, sabemos o tema tal e non compramos, home, pero usted non se dá conta que con este préstamo que nos fai a Xunta vaise autofinanciar solo sin costarlle un céntimo aos veciños de Sanxenxo. Por qué? Porque non é o 27, vale? Non é o 27. Nós temos que devolver eses cartos en 8 anos a razón de, creo, 427.000 euros ao ano, non sei exactamente, pero resulta que a Xunta dixo outro día a conselleira, aquí vai se fazer vivenda pública, que non hai xa ninguna duda. Está o tema despois de aluguer ou non, vivenda pública. E o 20% vai se deixar para vivenda libre para o Concello, para que o Concello poida vender esas parcelas e pagar os 3,5 millóns. Eu creo que é unha operación magnífica. Se usted se fija nos informes do arquitecto municipal, estes solos están valorados todos en 9 millóns de euros, que o compramos por 3,5, eu creo que a caballo regalado non se le mira al diente, como suele dicir, non? Pero entonces eu o que non entendo é como ustedes sosteñen neste caso, tanto na urxencia como na votación do uso. Poden facer usted libremente o que queira. Eu quero agradecer ao BNG
de que voten a favor, e agora voulle contestar ao señor, vamos a ver, no SI11 o 70% do SO está posto no informe da xurídica municipal que dá para protexer o camiño real e toda esa zona. Son sobre 100.000 metros, 70.000, eso non se te pode tocar. Vai quedar como... Depois na calificación, cando se faga a modificación, non quero dicir é un nombre exacto, ora técnico, de especial protección paisaxística, vai levar a transposición para preservar, eu creo que estamos de acordo todos, e toda esa zona que quede perfectamente, que non se pode edificar nada. Hai unha parte, un 30%, que queda máis hacia o núcleo de Aldariz, por as cousas que ten, que aí se pode fazer as faraxas, non se pode facer, non se fai, pero quero dicir que queda protegido a parte que nos preocupaba a todos, porque ese solo hai que recordar de que estuvo en varias mans, e afortunadamente que é unhas mans da Saré. Vale? E pagouse, están as escrituras para ver desde o primeiro momento canto se pagou por esos suelos todos, vale? Está valorado ahora polo arquitecto municipal tirando para a baixa, vale? En 5.700.000, creo, está no informe, non quero nada. Entón, que non quede ningún duda, que estamos os dous de acordo, e os dous grupos estamos de acordo que hai que protexelo, esa parte, a maior parte, todo eso non te preocupes, que eu teño moito interés en enlazar a Aldariz con Bordóns e todo o que é o camiño e facer toda unha senda por aí, vale? Referente ao aluguer, eu xa expliquei a mañán na comisión. Vamos a ver, a Xunta e o Estado creo que tamén agora estánse construindo as vivendas, construir unha vivenda social, unha vivenda pública costa máis menos 240.000 euros, o que é a construcción real sin o valor do solo, vale? A Xunta está entregando as vivendas máis ou menos, creo que en 125.000 ou 130.000, o mellor deberán ser máis isto que a mí, porque de mirar na página, en 125.000 euros, a mitad do que costa tal. Se unha persona a Xunta lle vai entregar a unha persona xoven, ou non tan xoven, que pode aspirar calquera persoa, unha vivenda por 125.000 euros a pagar con un interés baixísimo a non sei cantos anos, eu recomendo que sea vivenda en compra en propiedad. Ahora ben, a vivenda sea en propiedad ten que ter unha condición, porque nós lle dámoslo solo, porque nós fanos un precio, pero pagámoslo nós, o sea, pero pagámoslo coa propia venta, pero pagámoslo, regalámoslo solo á Xunta. A Xunta o que non pode facer que dentro de 25 anos se especulen coa vivenda, que eu creo que é a preocupación do BNG, e nosa tamén. Entón, cando se firma o convenio Concello e Xunta de Galicia para entregar os suelos, nós agora con isto compramos o suelo, vale? Pero para entregarlo á Xunta temos que firmar un convenio, e aí vamos a mirar todo a letra pequena, para que esas vivendas, se son en propiedade, e algún día a persona que está aí marchou a ir a outro lado, volva a ser para a Xunta ou para o Concello, non pode ser para outra persona para que non especulen. Eu considero que con esos precios prefiero que a xente teña vivenda en propiedade, pero estou de acordo no tema do aluguer. O mellor Octavio que fai a Xunta dice, oi, vamos facer unha parte en aluguer e outra parte en venda, non o sei. Pero creo que estamos traballando toda na mesma dirección e quero agradecer ao BNG de que teña unha visión de futuro sobre o tema da falta de vivenda en Sanxenxo para que non teñamos aquel, non vou a dicir bulo, pero aquel dito que hai de que Sanxenxo marcha a xente porque van para Cambados, para Ribadume, para Meaño, etc. Non vai ser así. E con isto é o que estamos a facer. Eu creo que quedou aclarado o tema, non sei se quer, sí, pero podo lle dar se quer alguma, sí, señor González. Estamos de acordo en todo eso. Xa tocaba tamén o da vivenda, son moitos anos, non queremos especulacións, por eso hai varios tipos, estamos recibindo desde a Xunta de Galicia directamente cursos e cursos e cursos que hai de 3 a 4 sistemas distintos para evitar todo eso, a especulación. Así que animo, por favor, ao Partido Popular que non se convirta isto máis lexos témolo en Alicante, máis cerca témolo aquí aos alrededores e localmente sufrímolo tristemente en Portonovo, que tamén houve moitas deficiencias. Entón, o que queremos é blindar eso, gustaríanos que se blindara eso, e vai a ter o noso apoio. Respecto se remato, respecto... Perdón? No, respecto ao aluguer en sí, non? Isto sí que é viable, isto sí que podemos, por fin, despois de máis de 25 anos, establecer población, que non podemos chegar ao de Mourelos, que non recordo eso, que non podemos chegar á vivenda que se faga no SI11, entendémolo, porque o poxón está como está, é un erro que intentaremos cambiar entre todos, cousas que hai que cambiar do poxón, pero, bueno, tocaba, e se son 250 vivendas ben vidas, e adiante, que fan moi boa falta. Moitas grazas. Algo máis, señor Otero? Señor Viñas. A ver, si, delle outra vez, por favor, ao micro. Señor Viñas. Bien, por fin está. Vamos a ver, señor alcalde, creo que non entendeu ou non se explicou ben o compañeiro, vamos a ver, no tema de abstención,
perfectamente, explicou perfectamente o que era a abstención. Nada máis nunca estuveramos en contra perfectamente de facer vivenda pública, cando o Partido Socialista foi o primeiro que, lóxicamente, apostou pola vivenda protegida, pola vivenda en alquiler, foi o primeiro que lanzou á prensa e aquí. O que non podemos é virnos usted así de pronto, sin máis información, porque a única información, a parte da prensa, señor alcalde, cando se empezou a falar de vivenda, eu, polo menos eu, desde que son concellal, e tuve en conocimiento de todo isto, e no último pleno ordinario de marzo, realmente aí foi cando se truxo por primeira vez aquí, a esta Santa Casa, o tema de facer vivenda pública. E nós, lóxicamente, dixemos que sí, e votamos a favor. Están aí nas cousas. O que non se pode dicir é que viña de pronto todo un acuerdo de un convenio que xa está firmado o 22 de julio de 2022, ou por aí, xa había todo isto, e o Partido Socialista, ou aquí, os membros da oposición, é que non sabíamos nada. Non tiñamos conocimiento ningún, señor alcalde. Por iso, e usted ven de golpe a porrazo, venos con esas prisas, sin información ninguna. Eu non sei se lle informa aos compañeiros portavoces na xunta de portavoces, non teño ni idea, casi, pero realmente aquí, eu como concellal e todos como concellales, é que a información que temos é pola prensa e polo que usted de pronto aparece con estes papelitos. Vale. Pero o Partido Socialista sí que está de acordo na vivenda. Vai votar a favor ou non? Sí, claro que vou votar a favor de que, lóxicamente, se faja vivenda pública. Vale, así. Sin duda. Tú estás dicindo ao portavoz, dixo que eso van a abster. Bueno, se nos abstemos, abstiñamos... Pero vais a abster ou vai votar a favor, señor Viñas? Cando sea a votación, se lle direi o que vamos a facer. Que lle parece a usted? Sí, que ao mellor votamos a favor de facer vivenda pública... Queren un receso de 5 minutos para pensarlo do pleno? Non pensamos nada. Non fai falta? Vamos a ver. Bueno, eu creo que... Quere falar algo máis, señor Otero? Alguma cousa? Non. Entonces, antes de... Non. Eu entendo o señor Viñas, entendo. Porque, se digo aquí o que non lle parece mal, usted todas as mañas lee 4 periódicos en Noalla. Estamos de acordo? E se é correcto, non pudo ler desde hoxe a mañán, non tuvo tempo a ler, que son 10 folios, ler todo isto detenidamente, a chegar aquí e dicir, eu lín, tuve que traballar, fíxeme traballar moito, o alcalde pelín todo. Non, eu non vou agora dicir, non é correcto eso. Pero, bueno, é igual. Teñen que ustedes o grupo comunicarse mellor, Bueno. Cuidado, o grupo está totalmente comunicado en todo momento. A ver, señora portavoz do Partido Popular, usted chamou a semana pasada os portavoces da oposición para comunicarlle o que iba a pasar o luns. Foi verdade ou non? Pois xa está, non entrou máis en debate. O sea, a concelleira portavoz, a señora Pablago, chamou... Se usted non lle chamou ao señor Viña, non é problema disso. Eu chamei ao señor Viña, non. Chamei a todos os concejales que están aquí presentes. E a documentación chegou o xoves con festivos polo medio e un puente, e a xente tamén... En política traballan 24 horas os 7 días a semana. Claro, vostedes sí, porque cobran. Usted está dicindo que entonces ven a política solamente... No. Eu non estou na política por eso, e ben lo sabe. E os que estamos aquí... Deixemos a cousa. Os que estamos aquí non estamos por eso. Fernando, ahora en serio, eu creo que é un error do Partido Socialista, sinceramente, vai pasar factura de non votar a favor da compra deste suelo. Digo sinceramente. Temos o apoio do BNG, nos mismos e tal, pero estou moi agradecido, digo de corazón, pero creo que é un erro por parte do Partido Socialista votar absterse neste punto. Digo sinceramente, vai ter moito peso, fagan ustedes o que queiran. Eu vou por se queren falar algo máis. Alguén quere falar algo máis? Vamos a pasar á votación. Pénseno ben. Voulle dar, Aí está. Eu creo que é un error, porque isto está moi grave. É un error. Así me gusta. Sí. Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias, levantamos a sesión. Mira, atiende.